Se hai unha cousa da que todo o mundo fala neste ano 2021 son as vacinas. E por iso eu vou abordalo dunha maneira monográfica. En primeiro lugar, os antecedentes. Durante moito tempo estábamos dicindo a ver cando xurde unha vacina contra o coronavirus. Se cadra dentro duns anos. Pero de súpeto a comunidade científica púsose as pilas e comezaron a aparecer vacinas por aquí e por acolá. A rusa, a de Oxford, a de Pfizer, a que le parecía unha feira. Despois está o tema da efectividade. Inicialmente, Pfizer anunciou que a súa vacina tiña unha efectividade do 90%. Non está mal. Pero despois, os de Moderna, que é moi bo nome para unha vacina, de poñerlle un nome, ponlle Moderna, non antigua, Moderna, pois os de Moderna dixeron: a nosa ten unha efectividade do 94%. E despois os de Pfizer rectificaron e dixeron é que a nosa realmente tiña un 95%. Pero isto que? Unha subasta ou que? Como siguen así, van superar o 100% de efectividade da vacina. E despois que fan? Como compiten entre elas? Non lles queda máis que entregar puntos, como no supermercado, Pois mira, pos a nosa vacina e levas 5 puntos para un xogo de sarténs, de tixolas, Ou pos a nosa vacina e levas estes puntos para unha viaxe a Torremolinos. Oye, por favor, un pouco de seriedade con isto das vacinas. Pero tranquilos e tranquilas, porque este monográfico sobre as vacinas continuará.